hai un caso de violencia de xénero co resultado de morte ou non. Isto sale de violencia. O que creo é que se está denunciando máis, que se percibe máis, que se reflexa máis, que hai e a sociedade, por lo tanto, tamén. E isto o que fai que tocaba, porque lle tocaba, agora non. Agora, moitas delas. E logo está outro problema que temos, engadido, que aí sí que se está dando violencia de xénero e que aí estamos actuando, porque que era normal controlar os móviles da súa parella nese momento, e o que é peor, que é para, ante calquer peligro, chamar as forzas e corpos de seguridade. E o mesmo control dos agredidas. Cando fai unhos anos, estábamos, bueno, pues, non se tomaban... Neste primeiro semestre se concederon 249 axudas, 51 a máis que no mesmo período de 2017, 222 das cales, 3 eran víctimas de trata de seres humanos con fins de explotación sexual. Lles decía antes que se modificou a lei no ano 2016 para tamén dar cabida ás mulleres que sufren esta lacra tan tremenda e tan terrible que é a explotación sexual, que son traficadas e que existe aquí na nosa comunidade como en todo o país e como en Europa e que, dende logo, dende aquí apelamos a que, efectivamente, non máis pronto que tarde teñamos unha lei orgánica contra a trata de seres humanos con fins de explotación sexual.